Bueno, eu vou falar do Samaín. O Samaín meu, o Samaín de Ángel, o que eu coñezo, do pouco que coñezo dele. Samaín é unha palabra de orixe celta que significa Samaín, final da luz e comezo da escuridade. Os celtas dividían o ano en 4 estacións, parecidas ás que nós temos. E o 31 de outubro remataba a estación da luz. E empezaba o 1 de novembro a estación da noite, da escuridade. Entonces, para compensar a escuridade, iluminaban con caveiras dos inimigos. Os celtas eran moi guerreros daquela, claro. E logo foron sustituíndo esas caveiras por cabazas. Nalgúns sitios usaban tamén nabos vaciados e metíanlle luces dentro para iluminar os camiños, os cruces de camiños. Algo parecido ao que sería hoxe a iluminación dunha vila, dunhas rúas, non? Coa iluminación artificial, logo. No Samaín había varias cousas que... Por exemplo, decían que na noite do 31 de outubro ao 1 de novembro os mortos salían a encontrarse cos vivos. Entonces, os vivos tiñan preparado nas casas, pois, comida, bebida, agua sería o viño daquela, para cando viñesen, para que eles comesen e bebesen. Tamén lle tiñan lume. Había o costume de, antes non era como agora as cociñas, eran lareiras, algúns xóvenes igual non saben o que é, pero a lareira como unha pedra, unha lousa de pedra, onde se encendía o lume encima. Entonces deixaban encima desa lareira un toro de madeira forte, gordo, encendido, para que durase o calor toda a noite, para que as ánimas que viñan, pois se quentasen. Inda hoxe, na Illa da Arousa, hai o costume de que os rapaces salgan polas calles pedindo pola almiña dos defuntos, ou tamén pola almiña dos que foron para alá. E con eso facían logo unha festa entre os rapaces, claro, lógico. O Samaín logo degenerou en certas cousas. Por exemplo, o antropólogo Manuel Mandianes, que colabora moito coa Televisión de Galicia, mantén que o Samaín e maio e agosto son a mesma festa. Hai luz nas dúas, hai lume para asar as castañas, hai comida, e dicía Mandianes que as castañas non se comían todas ao do agosto, deixaban algunhas para os mortos cando viñesen, para que tuvesen que comer. Tamén lle deixarían viño, supoño. Relativo a iso, hai que decir que hoxe esta festa degenerou co nome yankee de Halloween, pero iso foi desde que os irlandeses foron a Estados Unidos, entonces non sei se levaron para lá, deberon levar eles, e despois os americanos exportaron outra vez para cá, importámosla. Pero o nome de Samaín xa existía antes, moito antes da civilización cristiana. Tanto é que a civilización católica, a Iglesia, quixo solapar a festa do Samaín con outras celebracións máis eclesiásticas, digamos. Non sei por qué, porque non hai nada de malo nelo, non? Pero, entonces, hoxe, sona máis o que se chama o Halloween. Tanto é así que hai, por exemplo, pero sempre se xoga coa morte. Hoxe é moi normal chegar a unha tenda desas especializadas en disfraces, por estas fechas, desas datas estamos, e encontrar, por exemplo, chucherías en forma de serpes, en forma de arañas, que nun día do ano normal non se ve.
un caramelo, unha chuchería sempre de outra forma. Tamén hai que aclarar e dicir que o Samaín non calou na sociedade en todos os sitios con moito agrado. Hoxe sí, hoxe está entrando a xente, porque está vendo que, claro, é unha cousa nosa, e entón está fichando por si por ela, non? Con respecto ás varias cousas da celebración esta, convén aclarar que celébrase para iluminar a escuridade que empeza o día 1. Miren que ten relación cos mortos. O día 1 e o 2 de novembro celébrase a festa de todos os santos e de todos os difuntos. Visitas aos cementerios. Tamén hai certa conexión coa Santa Compaña. A Santa Compaña diz que era, ou é, non sei se existe, un desfile nocturno de almas en pena con fachos encendidos. Según a ciencia, antiguamente non había, as calles non estaban iluminadas, non había luz ninguna, todo era oscuridade. Oscuridade total, bueno, oscuridade total non, porque a oscuridade total hai que conseguila por medios, naturalmente é moi difícil conseguir a oscuridade total. Entonces, as árbores ou os animales, cando se pudrían, despedían fosforescencias, como luminosidades. Entonces, víase, e parece que se vían a xente camiñar con esos, pero en realidad penso, tamén o di Manuel Mandianes, que eran descomposicións de seres orgánicos. Pero claro, como había tanta oscuridade, pois víanse, non? O Samaín na escola, por exemplo, xa referido aos rapaces, ten moita... porque os rapaces disfrázanse, generalmente... Claro, o que pasa é que aquí temos agora un problema, que este disfraz é de Samaín ou é de Entroido. Aí xa temos o dilema. Claro, que diferencia hai entre un e o outro? Moitos non lleven moita diferencia. Porque un disfraz, despois de posto, home, os do Samaín, ao mellor, hai disfraces, pois, tipo de esqueletes, como dixemos antes, de arañas, de cousas desas. No Entroido tamén nos hai deso e de outros, Pero eu non lle vexo diferencia entre unha e outra, solamente a data. Hai que aclarar tamén que a data de todos os santos, de todos os difuntos, cambiou o catolicismo no século IX, que antes era no mes de maio. Non era como é ahora en novembro, era no mes de maio. Podíanse dicir máis cousas, non? Sobre os tipos de comida que se fan. Comidas adecuadas para o Samaín. Pois o típico, o que se fai, penso que entón, son as chulas de cabaza. Chulas e outras cousas máis, non? Despois tamén é moi típico, donde venden pastéis e deso, facer pastéis con forma de oso humano. Bueno, humano, supoñamos que humano, non? Con forma de oso, que parece que dá un pouco de repelús comer un hueso, non? Por exemplo, non? Nas casas fanse, por exemplo, en moitas casas, eu acórdome lá onde eu nacín, en Meaño, que había costume de facer na noite ou no día del caldo de calacú. O calacú é unha cabaza grande. A palabra calacú, a primeira vez que apareceu, o primeiro que falou dela foi o Frei Sarmiento, nun libro que pon
palabras dedicadas ás palabras daqui de Galicia. Ele non nacera en Galicia, nacera no Berzo, pero ele sentiuse sempre galego ao máximo. E a palabra calacú foi a primeira vez que empregou, e dicindo para que se facía. Pois eu acórdome calá, onde eu nacín, facía iso que era o caldo de calacú, que era o caldo normal e corrente, pero en vez de botarlle patacas, botaban cachos de calacú, e o que pasa é que se facía máis, hasta lle daba ao caldo unha especie de, así de grosor, facía como unha sopa.